Esta fin de semana Marín converterase nunha auténtica vila do libro. O Concello estrease como sede desta iniciativa. Un festival literario que do 16 ao 18 de maio ofrecerá unha programación que mestura literatura, obradoiros, música, poesías e encontros con autores. Cando os responsables de Vila do Libro nos plantexan ao propio Concello, non? Pois facer un proxecto desta envergadura que tiñan realizado nalgún outro concello galego, a verdad que nos parece ben. Todas as actividades desenvolveránse, se o tempo o permite, entre a Alameda, a Igrexa Bella e a Rúa Real. Unha proposta para encher de vida estes espazos. Los espacios de vuestro territorio son fantásticos y creo que además hay todo un potencial cultural, literario, que nos va a permitir poderlo demostrar en esta primera edición, que espero que sea la primera de muchas, ¿no? Al menos venimos con la ilusión de que este proyecto crezca y se consolide aquí en Marín. A inauguración desta Vila do Libro será o venres ás 7:30 da tarde. Abrirán a programación o escritor Manel Oureiro e o xornalista Ramón Mella, cunha conversa sobre literatura. Unha charla sobre a novela negra dende a perspectiva da muller, obradoiros de encadernación, recitais poéticos, concertos e mesmo unha feira do libro usado forman parte desta proposta. Una Vila do Libro pretende ser una manera de democratizar toda la cultura que hay alrededor del mundo del libro, y cuando decimos el mundo del libro lo vemos de una manera muy transversal, muy 360 grados. Para nosotros tan importante es el libro de segunda mano, como la novedad literaria, como aquel libro que queremos reivindicar de un autor o de una autora determinada, pero también el libro como elemento de decoración, como elemento, digamos, de ambientación y de presencia. Ademais, esta fin de semana a programación de Marín Vila do Libro fusionase coa que deseñou o Concello para conmemorar o Día das Letras Galegas. O acto central será o sábado a 1 do mediodía na Igrexa Bella, coa entrega do 18º Premio de Narración Curta do Concello de Marín. Dentro da nosa propia programación queríamos que coincidise co día 17 de maio, co día noso das letras, tratar tamén de conservar os actos institucionais que nos soemos realizar na contorna desa efeméride, unha orquesta do libro, é dicir, unha serie de actividades transversais para todas as idades, de moi diferente xénero. Nestas 3 xornadas pasarán tamén por Marín os grupos Leilía e Gallos del Norte e escritores como Elena Gallego ou Francisco Castro, entre outros.